Ola a todos e a todas, somos Estela e Mateo e hoxe vimos a engadir unha nova palabra ao noso dicionario sobre o corpo humano en galego, o hipotálamo. A orixe etimolóxica desta palabra ten lugar no ano 1893 e vén das raíces latinas hipo, que significa debaixo de, e tálamo, que significa literalmente tálamo. Segundo a Real Academia Galega, este termo ten só unha acepción e úsase para referirse á rexión do encéfalo que está situada na base do cerebro xusto enriba da hipófise e que regula distintas funcións vexetativas. Ten forma de améndoa e atópase no cerebro, debaixo do tálamo e por riba do tronco encefálico. Divídese en tres partes: o hipotálamo anterior, medio e posterior. O hipotálamo é unha das glándulas endócrinas máis importantes. Encárgase de manter a homeostase do noso organismo, regulando a nosa temperatura corporal e mantendo o equilibrio de líquidos. Controla a hipófise, que esta, a súa vez, controla as glándulas endócrinas. Regula os ritmos circadianos e a conducta emocional e sexual. Tamén controla o sistema nervioso autónomo, que se encarga de regular o sono, apetito e sede. E, ademais, produce e libera neurotransmisores e hormonas que inflúen no metabolismo. Algunhas curiosidades sobre esta rexión do cerebro son: ten un tamaño moi pequeno, pero é totalmente esencial para o regulamento do noso organismo. Ademais, controla as nosas emocións e os comportamentos. O hipotálamo é o encargado da produción de moitas das hormonas do noso corpo. Unha delas é a oxitocina, tamén coñecida como a hormona do amor. É a encargada de fomentar vínculos e a confianza. Tamén está presente no proceso de parto. Así que, a próxima vez que te enamores, xa sabes quen é o responsable. E ata aquí o noso vídeo. Esperamos que aprenderades moito sobre esta rexión do cerebro.